O Armadiña Rock volve neste 2021 para poñer o punto cañeiro á Festa do Mar de Poio. Os concertos comezarán mañá pola noite como Noulius de OP e de Tetas Van, mentres que o sábado será a quenda de Cuarta Xusta e de Aquí da Ría. O igual que na anterior edición, como podedes imaginar, este ano tivemos que recolocar todo, repensar todo, adaptarnos tamén ás dificultades provocadas non por esta pandemia que estamos a vivir. Por esta razón, este ano o evento presenta unhas características especiais que o diferenzan das edicións de outros anos. Vaise celebrar nun recinto pechado, estarán dispoñibles 300 cadeiras, hai que reservar entrada a través dunha plataforma virtual, a plataforma Woutic. Os concertos centrais complementaránse con outras actividades pros máis cativos. Mañá pola mañá celebrarase un obradoiro de instrumentos tradicionais e os sábados encargados de poñer ritmo a sesión infantil serán Pacolas e Laura Romero na Praza da Chousa ás 7 da tarde. Despois de pasar o ano pasado, de a situación que pasamos, volver a retomar o Festival Armadiña e a vinculación tamén da Festa do Mar, volver a retomar este fin de semana, polo tanto, de actividade, eu creo que é un síntoma, ou espero que sea un síntoma, de poder ir entrando xa nunha nova ou nunha normalidade, non? E iso hai que facelo, evidentemente, con certa precaución, por suposto, tomando medidas. Na súa programación, o Armadiña inclúe diferentes pasarrúas para animar durante as 2 xornadas todas as rúas de Combarro. Tamén repite o seu concurso de decoración. Como queremos que a nosa vila se enchoupe un ano máis do espírito Armadiña, continuamos co noso querido concurso de decoración labrega e mariñeira para os balcóns, para os patíns, para as solainas, e as persoas premiadas, os balcóns premiados, anunciaránse o sábado ás 8 horas sobre o escenario da Praza da Chousa. Os organizadores explicaron que contan coa colaboración de Protección Civil e Policía Local de Poio para controlar que se cumpren todas as medidas anti-Covid e evitar aglomeracións nos arredores dos espazos acotados dos concertos.